2 semanas despois da celebración do pleno de Noia por vía telemática, os nacionalistas votan de menos que se teña publicado a sesión para que estea a disposición de toda a cidadanía. Se ben xa non é moi ortodoxo o feito de que a sesión non sexa retransmitida en rigoroso directo, ben sexa vía streaming, radio ou por outro medio, o feito de que pasadas 2 semanas a única nova que teñan os veciños e veciñas sexa unha nota de prensa escrita polo goberno é unha mostra de carencias democráticas e, ademais, dunha auténtica falta de respecto. Falta de respecto, en primeiro lugar, coa cidadanía, a cal, temos que lembrar, representamos os 17 concelleiros e concelleiras, sexa cal sexa a nosa adscripción política. No transcurso dese pleno, o BNG volveu demandar o cumprimento dos acordos acadados na Comisión COVID-19 enfocados ao incremento dos fondos para emerxencia social e reactivación económica. Seguimos demandando do goberno local que poña en marcha os acordos acadados na Comisión da COVID-19, nomeadamente máis medios para a emerxencia social, bonos sociais para o comercio de proximidade e axudas económicas directas ao empresariado noiense para se adaptar as necesarias condicións de seguridade no contexto actual. Por último, os nacionalistas tenden a man ao goberno para elaborar uns novos orzamentos adaptados ao contexto socioeconómico derivado da crise do coronavirus.